O Concello de Carballedo, en colaboración coa Rede CEMIT, está a levar a cabo varias actividades neste mes de maio. Entre elas, atópase un curso básico de informática. Trátanse dunhas clases destinadas a persoas que nunca estiveron en contacto cun ordenador, polo que se comeza co máis sinxelo de todo, aprender a manexar o rato, buscar información en internet, crear carpetas ou guardar documentos. A monitora do curso explícanos que a dificultade non está nos contidos e contanos cal é a experiencia de comezar de cero. O máis difícil é empezar. Despois, animas a seguir, parecelles corto, queren ver máis cousas e creo que ben. Bueno, con adultos eu creo que como veñen porque queren, é dicir, é a opción personal diles e queren aprender, pois que están, o sea, poñen o máximo interese e sí que aprenden, Bueno, que foi o que lle explicaste, en que consistiu o curso? Pois hoxe estivemos vendo un pouco de iniciación a internet, para buscar información en internet, como buscar os buscadores en Google. Buscamos, por exemplo, a página de Tele20 para ver os vídeos, buscamos a prensa para consultar a prensa. Estes días estivemos vendo como un pouco de manexo do rato, para empezar de cero, o manexo do rato, crear carpetas, o teclado, o básico, así. Hoxe empezamos xa en internet. Os alumnos avanzan rápido e vense motivados con esta introducción ás novas tecnoloxías, un mundo descoñecido ata agora para eles que os fai sentir máis actualizados. É a primeira vez que fago un curso. Bueno, que tal? Pareceuche difícil? No, porque temos unha profesora sensacional, entonces con elas non se nos fai nada difícil, a verdad. Mas ben, facilísimo. Nos explica moi ben, nos corrige todo porque somos un desastre, verdad? Pero unha maravilla con ela. Estamos moi contentos. Ti, por exemplo, tes internet na casa? Sí. O sea, que agora xa podes empezar. Bueno, a miña filla me deixa, que esa é outra. Pero bueno, sí que temos, xa hai moitos anos. O que pasa que nunca tuve tempo de empezar a informática, nin eso. Nos días doce, o que non sabe informática, a verdade, non sabe nada. Por como se manexan, ninguén diría que nos atopamos no terceiro día do curso. Os que aínda non se atreveron a facer unha inmersión neste ámbito vexan que non é tan complicado. A data fin sitúase no 14 de xuño e paso a paso irase afondando en contidos. Os alumnos aprenderán a crear unha conta de correo electrónico, outros métodos de comunicación online e a facer determinadas xestións que lles facilitará, por exemplo, pedir cita no médico ou levar a cabo trámites de tipo bancario.